A Consellería de Económico, Empre e Industria ven de convocar dúas liñas de axudas para incentivar ao longo deste ano a contratación dos menores de 30 anos inscritos no programa de garantía juvenil. En concreto, o Departamento Autonómico destina máis de 6,5 millóns de euros co objetivo de mellorar a inserción profesional dos mozos e mozas galegos. Por un lado, a Xunta de Galicia apoia con preto de 3,5 millóns de euros as contratacións de menores de 30 por parte de empresas, tanto en contratación indefinida como en temporal sempre cando se realicen entre o 1 de novembro de 2015 ata o 30 de setembro de 2016. No caso, dos contratos indefinidos apoianse cun mínimo de 7.000 euros con tía, que se incrementan 600 euros no suposto de que a persoa contratada sexa muller, e ata 8.200 euros no caso de que a contratación sexa realizada por empresas pertencentes a sectores estratégicos.